porque hai que decir que paradóxicamente estábamos comentando aquí fai unhas semanas que o Concello de Xinzo tiña unha programación cultural e deportiva pobre, non? Eu teño que decir que o Concello de Xinzo, tanto deportiva como culturalmente, é o Concello da provincia de Ourense que máis actividades ten deportivas, lúdicas e culturales de toda a provincia, non? E aí está o programa para verlo, igual que terminamos antes de Santa Mariña, desde a semana pasada, e aí están as cousas. Pero, bueno, creo que é un momento importante, despois de 10 anos, de facer este proxecto do Festival Fax, recuperar isto, unha actividade cultural importante, e, sobre todo, eu creo que é máis importante ainda por o tema de que este ano ten un objetivo, creo que prioritario, que é que o 30% da entrada vai para o inicio do festival, que creo que é importante que teñamos aquí. Eu simplemente darle gracias a todos que me acompañan, a la invitación para apoyar este tipo de actividades, a José Manuel Marcinil como representante da promotora, non sería posible, está claro, e aos de Dirixi, agradecerle que estén aquí, agradecerle que sobre todo fan esta labor que fan diaria, que non queremos como labor de oscuras, pero que ao final repercute en todos nós na sociedade. Entón, agradecerle a tanto a Araceli como a Leila, que é un pouco a representante del inicio, unha das persoas que está ao frente deste tema, que estén aí, que continúen, que non perdan a esperanza, e tamén os compañeros pela labor que son. Moitas gracias a